Acción! Carapuchiña, por favor, non tardes. Lávalle isto a boa, miña nena. Xureliños, empanada de millo con chocos e queixo con marmelo. Pero mamá, sempre o mesmo, a mesma cesta, o mesmo camiño, a mesma boa, cun catarro divino. E por riba sempre vou soa. Nada de protestas. E se ves alguén polo camiño, que non se distraia, que el área estás a bordo. Si, miña nai, se vexo a alguén, pregúntolle se quere facer un selfie comigo. Que arrecendo no aire. Unha nena con empanada de millo. Este debe ser o meu día favorito. De seguro que esta nena é inocente e apetecible, como a todas. Hola, neniña. Hola, nena. Sei que está xorda. Ai, claro, ali que vai cos auriculares e o móvil. Vou ter que darlle un pequeno empuxón, que non estou acostumado a que non me fagan caso. Que faz soa por aquí? Ei, eres brutiño, Ollo que te saco spray de pimenta. Onde vas? Estou preocupado por se te perdes tan soiña que vas. Hai moitos perigos neste bosque tan verde. Ti tamén vas a casa da boa? Esta está contadiña como eu. Vou apurar e chegar antes que ela. Ai, estos remos. Esa nena que tarda tanto. Mira que me prometeu que hoxe traía queixo con marmelo. Non berres a boiña, que veño só por un pouco de compañía. Que susto tan grande! Eu marcho para o búnker a ver se ainda teño cargada a escopeta. Adiante, netiña, estou na cama coas miñas cousiñas. Aboa, estás rara, tes voz de lobo afónico. E a idade, queridinha, e tamén alerxe ao polen. Aboa, que orellas tan grandes. Para escoitar mellor, gran hermano. E que ollos tan grandes. Para mirar mellor as ofertas do supermercado. E que dentes tan grandes. Para comerte mellor. Quieto aí, depredador de contos tradicionais. Te inmovilizo nun plis. Pero ti non eras unha nena indefensa. Pois vai sendo hora de actualizarnos, non crees? Alto, lobo! Estás detido por intento de devoración premeditada. Eu só quería un anaco de marmelo. Ou da boa. Ei, ti non vas comer a ninguén, rapaz. Que fixen a 1094. Este conto cambiou un pouco, verdade? Agora as nenas son feministas e non teñen medo, senón spray de pimenta. Este lobo vai aprendendo modais. Ensinarallos a miña boa, que fai pouco que fixo kung fu. Así remata esta historia con sabor a empanada, onde a nena non é vítima, senón unha feminista preparada. E se algún lobo machista aínda pensa que pode enganar, que vaya buscando outro conto, porque aquí vai acabar mal.